Hola, bos días, son Xosé Enrique Costas González, son catedrático de Filoloxía Galega e traballo e investigo fundamentalmente en sociolingüística das linguas minorizadas, en dialectoloxía da lingua galega, sobre todo das variedades galegas de Asturias, León, Zamora e Cáceres, e tamén traballo na parte de artigos de prensa e poesía traducida de Álvaro Cunqueiro. Como cheguei eu a isto? Eu empecé traballando en dialectoloxía do galego e unha vez que traballo nas falas do galego exterior doume conta de que aquelas falas carecen de todo tipo de protección e que teñen unha expresión sociolingüística moi especial. Entón, derivo nunha especie de sociodialectoloxía. Ao mesmo tempo, levo traballado tamén moito tempo sobre linguas románicas minorizadas, linguas e variedades minorizadas, emerxentes, vulnerables. Temos publicado cousas sobre o mirandés, o asturleonés de Portugal, sobre o aranés de Cataluña, sobre o portugués de España, da zona da fronteira española, sobre o catalán de Alguer, na illa de Sardeña. Traballamos en todo isto. Que é o que animo eu ao alumnado a traballar e a investigar? Precisamente sobre isto, sobre a ecolingüística. Traballamos en facer millores condicións para que estas linguas sexan normais nas súas sociedades, en cada súas sociedades. Traballamos para que os falantes destas linguas teñan plenos dereitos nos seus territorios. Iso é ecolingüística, iso é lingüística implicada. Niso é no que traballamos.